Damos comezo á entrega de premios da 27ª edición do certame de narracións breves que honra a figura do patriarca das letras Manuel Murguía. Acompañándonos esta noite, ao pincel dixital, contamos con Luis Davila Malvido. Non enfrontada senón colaborando de modo interdisciplinar, contamos con Aida Saco Beiroa. Un premio un concello pode convocar un ano, 2 anos, pero 27 anos xa quere dicir algo, que está permeado na sociedade do lugar onde se atopa. Ter de primeira man pois un conxunto tan inxente de relatos e tan variados todos, devólvenos un pouco a idea da maxia que hai na literatura. Moitas grazas ao Concello de Arteixo por manter este certame durante tantísimo tempo, contra as inclemencias dos recortes, etcétera, etcétera. Uma homenagem também às mulheres da minha vida, às mulheres, a esta mulher chamada também, este símbolo que é a Galiza, que desde 2009 me acompanha e para mim é um símbolo mágico. Que eu empecé este ano con ganas de ter disciplina. Cando chegou o mes de xaneiro e vin un pouquiño as bases do premio, dixen, disciplina. Rematei este conto, vouno mandar. De verdade, vou seguir coa disciplina. A pouca visibilidade e o escaso recoñecemento do labor das mulleres no mundo das letras e das artes é notablemente significativo. Por iso, recibimos con ledicia a nova de que o vindeiro día 17 María Victoria Moreno se convertirá na cuarta muller a que se dedica o Día das Letras Galegas nos 55 anos de historia.